E non paraches nada, claro, ti como levas pouco. Foi ideando a idea de que xa cando se recollera se levaba máis ou menos repartido. Deben pagar a cantidade conxunta de 300 pesetas. Non vamos a sacar 150 pesetas. Quedamos sin nada e non podemos comprar nada. Intento pagar algo máis caro. Que graça. Tens moito que revolver. Que dalle? Daste cuenta da proposta que me fixeches a min que é insultante. Porque me dis que eu pague 250 e ti 50. Bueno, Eso, se non é facerme parvo, que parece? deixámonos o tema a ver que pasa, se te parece ben. José e Carlos tiñan que ter chegado a un acordo respecto ao pago dos impostos, pero non foron capaces, e cada un vai consultar a situación coa súa familia. Non fixestes nada, logo non chegastes a acordo. Non, el, sabes que proposta tiña? Eu pagar 250 e 50. Logo iso, Por que lle parece justo? Porque eu teño máis que el, ten máis cartos. teóricamente, cando empezamos eles tiñan máis cartos que nós. E teñen as comodidades todas ao lado, nós temos que... Di que non, que nós total que non temos, é que... Temos a palla lá abaixo, Eu deixo a agua máis lexos. Eu cheguei a 190 e 110 e dixen que non pagaba máis, que non subía máis. El dama a min 190 e eu poño 110. Entonces quedamos con 40 pesetas, máis ou menos en números redondos. En vez de 80 e pico, así que tiñamos previsto que podíamos quedar, porque claro, eu o trato todo despois xa se basou en que eu lle cobraba 80 pesetas polo leite. Que lle cobramos? Sí. Pero non, non lle cobramos. Por servicio de leite, claro, porque digo eu entonces... O leite xa está compensado, pensara que éramos ir a mirar. Bueno, pero entonces, que lle poño eu? Porque el di que eu que non me podo basar en que el ten máis cartos. Entonces, en que me baso? Sí, hai que baixarse porque canto máis tiñas, antes canto máis tiñas, máis tes que pagar. Pois hoxe en día máis tes que pagar a Hacienda. E antes máis tiñas que pagar. Inicialmente tiñan máis despensa que nós e máis cartos. Sí, pero comeron a días do Señor, o Xamón comeron, Bueno, claro, o pero Xamón hai comeron que- na primeira semana, plum, Xamón, na primeira... Hai que E racionar. patapapum, e o outro día estábamos ali, estábamos facendo a merluza, a medias, e mangaronlle 2 ou 3 chorizos. Ai, que flipao está. É que me mare. E para mí me parece insultante que veña con 250, 50. Home, eu que xa Se me pedira sinto... 200 días en él, tiña máis ou menos. Xa dixen que xa que postos a cabezón, que de 190 a 110 non lle subía. Bueno, pois mira, acéptalle así. Acepto así? Acéptalle así. Eu xin lle aceptar, porque xa... Acéptalle así, pero non lle cobres o leite. El ten que me aceptar diante das cámaras que non lle cobro leite. Claro. Que non lle cobro nada. Claro. Que non lle cobro leite. E non cobres a explicación. Pero dixo chiquitico. Dalle... Que cobramos el litro? No. Defendín meu con eso ali todo o tempo. Porque dixen, bueno, entonces si non influye a proporción, entonces eu tamén entonces tiño que meterche leite, porque claro, se eu non teño outra cousa. No, pero mira, o leite non se te cobra. Vale, pois ya... É que non lle quero cobrar leite nin nada. Si me acepta. É que eu peoro os cartos de por medio. Vai ali a acabar de realizar o trato, que podes. José regresa á casa dos Peña cunha nova proposta para Carlos. Juan Carlos. Vamos a ver, o leite non pode entrar no trato. A ver, vamos arriba. No, arriba, eu si queres dicito aquí xa. Se non imos arriba, si queres debatir, imos arriba. O leite non pode entrar no trato. Falei coa familia, efectivamente. Xa quedara tratado de que era así. De que non pode entrar no trato o leite. Pero eso é contra túa. Non, contra a miña non. O leite non pode entrar no trato, porque eu estaba equivocado totalmente no do leite. Estaba discutindo porque parecíame que era a defensa que tiña naquele momento, polas cousas que me dicías. Pero eu, o leite non pode entrar no trato, e se queres, estou disposto a aceptarche as cantidades últimas nas que quedaches, e é asunto concluído. Cando se ofrecían así, pois...
Xa te ofrecín pensando que... Non, o leite non pode entrar no trato, entón é o que te ofreceches ao principio. Porque eu estaba en que, claro, traía a cousa fijada, pero, bueno, así saio eu, pa min, que iso non é problema teu, un pouco menos beneficiado do que pensaba, pero tampouco contaba cos cartos de Víctor no principio de todo. Entonces, bueno, pois, se che parece ben, pois, queda así. Sí, claro, vamos a ver, mira, así me gusta. 50, 75, 100... Xa as tiñas aí no bolsillo, non? Sí, porque xa contar antes, caballero. Foi culpa miña que enredei a cousa que non estaba. No, hombre. De acordo. Venga, chao. Na miña familia funcionan así, eu teño que falar as coeles, non podo decidir por mí mismo. Ben, pois xa está. Al final arreglamos, como se dice, Arreglaste de sin ir a Noia, como se dice no meu pueblo. sin ir para a Coruña. Bueno, eu dixenlle que non podía entrar o trato do leite, que fora que eu estaba equivocado no tema e non me puxo pega ningún. Vale, eso está ben, temos cartos e fora. E xa vai así a conta, 300 pesetiñas que se nos van. Xa, é o que hai. Son 56 pesetas, non? Ok. Os que temos. Bueno, pois quitadas as 6 pesetas, que son 25 pesetas que podemos gastar para ter, por exemplo, esta semana e outras 25 a próxima semana, non? Pois non as gastamos, Pero non nos chega, Sí que chega. Gastamos 36 pesetas hasta ahora. Levadura que fai nos falta. Bueno, O xorizo, xamón, peixe, queixo, tudo é para. en canto a comida, déxame a mí, que son eu a que cociño. Quizá non fora el o apropiado para vir a negociar. Igual tiña que vir outra persona. Con ser el o negociante me parece que ao final fixino tambalear bastante. E case quero presumir un pouquiño deso. Eu penso que é porque el non manda. Se el viña con as directrices de isto, negocias esta cantidade e nada máis. El daríalle mil voltas, pero nunca iba a ceder mentres que non consultara con jefes, claro, de casa. Porque eu penso que el non... De feito, sempre van... Ele sempre vai separado, eu creo que conta pouco, pero bueno, apreciacións miñas. Carlos pensa que na familia González mandan os rapaces, pero Martín négao e defende a negociación que fixo José. O mellor Carlos el faino por el, xa, non sin contar ca familia. Nós aquí estamos vivindo todos e se quedamos sin cartos todos, pois quedamos sin cartos. Se fai José como el quere, pois que os demás o mellor non nos gusta. Entonces, o mellor que podíamos facer era reunirnos aí, falalo entre todos e que subir a la falala ali. Pero eu penso que é o mellor que pode facer. Aquí estamos todos vivindo e que consultar as familias. Hola, boas. Pódese. E chega o temido cobrador de impostos do Concello, tal vez o peor inimigo dos labregos de 1906. De parte do Concello vou de cobrar un impuesto. As familias pagan o imposto de consumo. Hai 100 anos recadábano os caciques locais e con el arruinaron a moitos labregos. O cambio que había que tiñan que cambiar os impostos por delos máis baixos. Hola. Familia, moitas gracias. Que aproveita a todos, vale? A ver quen hai por aí, hombre. Que este robe. A ver, nadie quere nada nesta casa. As familias sufriron un importante revés económico, pero as malas noticias sucédense. Chega Arturo, o vendedor, e teñen que saldar débedas con el. Ademais, hai que facer a compra semanal. Hai pulpo. Se ten moitas cousas, sí. Polvo, raxo, A fariña colle está. galletas. No, galletas nada. Vos queredes salchichón? No. Eu dame meus 2 salchichóns a min. Vos queredes queixo manchego? No. E ten os 2 para min, canto vale? Sí. Dos queixos, os dice coño. Canto vale? Así que danos unhas 30, bueno, pois espera. Os González quedaron moi escasos de diñeiro e teñen que mirar moito o que gastan. José, carne, queres? 8 de. Que dime? Queres carne?
Me parece que esta semana vou ter que pasar de comprarche máis. Sí, porque... No, descóntanos o leite esta semana a ver se nos imos arranxando así. A ver canto levas de leite. Eu teño que ir polo leite, irime. Como é o avión? Canto custan os avións, Arturo? Queremos dos chorizos e un salchichón. Os avións son a 80. Bueno, pois a ver, un avión tamén. Non te pode comprar nada máis. Non, que va, a unha peseta. Chegaron ben aos 80, José bota contas do que lle debe a Arturo, pero vai levar unha desagradable sorpresa. En un dame 36 con 05. Os teus son 45 con 50, con 5. Hai unha diferencia de 8 pesetas. No, de 9. Aquí hai 8 pesetas. Hai aquí, despois. E iso? Por que nos cobraches 40 céntimos de cordel. Esas son as 8 pesetas que o mellor ten ganaches ti que non nos cobraches de nada, que de que nos vas cobrar. Eu non las apunto así por así, É de que son 8 pesetas? Efectivamente, 2 paquetes de tabaco. Ai, sí, mira. Sí, é así, José. Son esas 8 pesetas do tabaco. Dígame si, é a diferencia que hai. Non as apuntou, sí, fui error del, era bueno, vou comprobalo, por esas casas. O único que se me vai a man é cos fillos, pero despois... 45. Que logo o tabaco ese porque se me pasou, semejante burrada de tabaco. Porque o cobran moi caro. A reina de Palmira. 64 con 50. Pois non me chegan os cartos. Ti sabes o que eu teño que pagar? Oxe, había que devolver alguna cousa, Claro. Non me chegan os cartos. Cantos cartos Porque hai? hasta o domingo non lle paga este home a... Pero pago xo sobre xa, non devolves nada. Pero, de todas formas, fíxate. Pero que che vai a traballar, non? Che vai a traballar. Eu tiña 45 despois darme 3. A visita do Arturo supuxo outro duro golpe pro peto dos González. Non contaban co gasto do tabaco e quedan nunha situación económica moi delicada. Dasme 50. Carlos compra polvo e proponlles aos González comelo xuntos, pero este rexeitan a invitación. Tranquilo, non sei, que Margarita... Non sei, xa veremos depois, xa Margarita falamos. sempre desaparece. Margarita! Deixa, ahora xa... Compramos e despois a veremos, a ver. Cando veo Arturo eu comprei pulpo para... Comprei o pulpo que quedaba, comprei para min e despois comprei o que quedaba, que teóricamente era para comprar eles, que non o compraría porque non tiñan cartas, para facer nas dúas casas, e dixen de facelo, dixen yo, o día anterior, e hoy mañá facémolo o pulpo. E dixo Margarita, non sei se querán... Volve o orgullo, o que temos todos, o que cada un leva dentro de sí, pois quixemos aguantarnos con nosto e punto. Eu non quero comer nada do que me ofrece ese home. Se me valer por min sola, se teño que pasar fame, paso, pero non por debaixo dele. Non comeremos pulpo, pero estes peladillos están riquísimos. Con dinero, sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el rey. Seguimos sobreviviendo, sobreviviremos. Quedoume como a conciencia un pouco tal porque polo que se veu despois con Arturo os veciños quedaron a cero, que agora eu quede como mal en santos ollos deles que pensan que non sei que fixen algo raro, non fixen nada raro e as circunstancias me viñeron así. A mañá seguinte, á hora do almorzo, os Peña atópanse cun comensal que non foi convidado. Mira. Temos un novo inquilino. Temos un novo participante. Chámase Ratoncín. Ratoncito Pérez. Mira, non será Ratoncito Pérez. Ti pediches que viñera Ratoncito Pérez, non? E non dá pena matarlo, e nada, deixa estar, non? Deixo, antes de dar mal, vai ningún. Espera, non o bote, se pode estar mal. Os veciños tamén teñen visitas desagradables. Un exército de moscas tomou a cociña dos González. Pois teron unhas cuantas moscas. O calor que fui onta máis todo... O certo é que nas dúas casas teñen problemas coas moscas e non saben como librarse delas. Mira, eu quería decirvos que temos moitísimas moscas
que nos poñen moi nerviosos, que fan moitísimo ruido, que non paran en todo o día, pero temos moitas. Pero a pesar de todo, Carlos está contento. Xa ten unha solución para axudarlles económicamente aos González. Claro que esa solución tamén será beneficiosa para él. Dille a Martín, que despois te quería falar con él. Vale. Voy a proponer a Martín de que siga como xornaleiro, porque ahora nos quedan 150 pesetas, máis ou menos 150 algo. Entonces, como a eles non lles queda nada, pois vou propoñer que sea Martín o que veña estas 3 semanas. Entonces, as 150 que temos, así repátense e quedamos todos iguales. Se non daba a minha sensación de que sou eu aquí o cacique, eles tal, non me gusta nada ser cacique. Estou pensando eu que podíamos seguir co trato, porque Lorenzo quitaron o yeso, pero dixeronlle que non podía coller esfuerzos, que non podía facer esfuerzos ca man, eso, non? Que tiña que facer brutal. E como eu e Marvito temos así unha pequena disputa, entón eu queria xe propoñer a ti que viñeras ti estes 3 semanas, seguíamos co mesmo trato de 23 pesetas a semana, bueno, seguimos como sempre, como estamos facendo. Eso, facer contratos ni nada, non? Non, seguir con a mesma cousa. Non, pero sin contratos e nada, eu boto unha man cando queiras, pero sin contratos, eu non quero saber nada de contratos, nin cartos por medio, nin nada. Non quero cartos, nin nada. No, vale. Entonces nada, para superpoñer. No, pero se queres estamos aí como sempre, a mí podeme pedir que che bote unha man polas mañás como sempre, que non hai problema. No, nada. Bueno, pues vale, escucho. Como queiras, tío. Martín non quere asinar un novo contrato con Carlos despois dos problemas que tivo Víctor. As familias volven ser incapaces de poñerse de acordo. Pois sempre me quedei eu cortado, non? Se non quero, non quero. É o que dicía eu, logo, que debería de parecer que nos lle fixamos a propósito. Non lle fixamos nada a eles. Bueno, non quixen aceptar, pois o mellor por orgullo, non quixen aceptar, pero bueno, ofrecíme igual a traballar con ele e todo. Pero a mellor non quixen aceptar por orgullo. Se tes moito orgullo e non queres recoller limosna, se non queres coller limosna, pois entonces acepta o traballo é digno. No, a min dame igual, sabes, ahora mesmo non axudaría nada él ahora mesmo. Nós agora temos a impresión de que eles van usar a baza de víctimas e de que non teñen cartos. Cando non teñen porque non quixeron. Estimadas familias, o día 1 de agosto celebrase feira en Betanzos, así que preparadevos para unha excursión na que teredes que demostrar se estades feitos para os negocios. Pero as familias van ter unha boa ocasión para recuperar cartos. Van ir á feira de Betanzos e poderán vender os seus produtos de 1906. Todo o que teñades para ofrecer podedelo levar, desde berzas ata queixo, pan ou empanadas. Se as facedes así como calquera outra cousa pola que podades sacar uns cartos que seguramente vos virán moi ben. Confiamos en que Carlos demostre as súas habilidades profesionais na feira, o seu espacio natural. Como podedes imaginar, o 1 de agosto Todos moi pesados, É que non vos aguantades. Jesús, que barbaridade. Que crees, que non vendemos un par de chanclas ali, nós? A 15 ou 20 euros. Aparte de facer chanclas, hai que corromperse o cráneo en facer outras cousas, non só chanclas, máis cousas. Temos aí para facer un carricoche así con cordel, con as rodiñas,
Temos para facer os molinillos ese de viento, se nos mandan Catolina. Van facer muñecas. Queren facer pulseras tamén, non? Bueno, xa estades empezando a despertarme a min que non caiu. Claro, de eso se trata. Estaba eu totalmente... Bueno, como sempre, va. Xa non é tampouco de extrañarse moito, porque o de estar nas xinopias chamase Medin Xosé. Eu o mellor toco a flauta tamén ali, que me den cartos por tocar. No, vou co sombrero, sí. Claro, eu o día antes tocando el co sombrero. Eso está, é que nos facemos guita, vale será. Mentres os concursantes pensan no que van levar á feira, hai que seguir cos traballos diarios. Onte as nais fixeran xabón caseiro, e agora hai que cortalo en pastillas. Sí que van a ser grandes, pero bueno. Vamos a empezar ahora. Aquí cuántos metes aí, despois non nos has quitado, Sí, quedou, por eso están quitados. Aí vai, salía un cacho do desala. Non metas aí as mans, home. Pode probar, solo vender. Quieto, Marcos, por favor. Agora só falta saber como lava. Hai espuma. Polo que estou probando parece que bastante ben. Pensei que iba a facer menos espuma, pero mellor do que tiñamos aquí, cando chegamos. Os homes tamén realizan as súas tarefas cotiás, pero Carlos ten dificultades para traballar. Non se atopa demasiado ben. Estou moi cansado. E sigo moi cansado, teño algo de diarrea, de gastroenteritis. Estou bastante mal. Espero que Juan Carlos se poña ben. Debeu de comer cousas que non estaba feito cos cartos que tiña. Bueno, ao mellor pasaba ya calquera. Hoxe estaba collendo leña para botar a cociña e levántome así, traca, a espalda. Depois eu non me podía mover, non estou cómoda nin deitada, nin dereita, nin de ninguna maneira. Bueno, pois quería dicir que me dixo o médico que tiña unha lumbalgia seguramente de tipo mecánico. Eu creo que se ter esas enfermedades é que por unha parte ser inadaptados, tamén non aguantar as condicións de vida de 1906, creo eu, non? Bueno, non sei, nos hasta ahora tamén é o mellor que nos doi a cabeza ou tamén nos doi o lombo de traballar e todo, pero a cuestión é aguantar, non? Ao mediodía, o programa envíalles ás familias un remedio caseiro típico de 1906 para espantar as moscas. Consiste en limón con cravo, pero parece que non funciona. Non se enteraron que andan por aí. Vamos ter que escribir unha carta. O remedio das moscas non funciona nada, ao revés, ainda as moscas andan por encima dos limóns sin problema ningún, e bueno, a ver que facemos. Foi un fracaso, o sea, as moscas de feito comeron o limón e malas especies, entendes? Despois de xantar, todos se poñen a traballar para a feira de Betanzos. Os González xoganse a posibilidade de recuperar cartos e esforzanse ao máximo. Home, esperamos vender algo, polo menos, para ir resistindo esta fame que estamos pasando. Sí, dereita. Ah, sí. Faltan unhas chanclas que estamos indo facendo, uns ceniceros. Estes son os amuletos da suerte, o canche de todo. E fuiste no sexto, que foi casi inversión de Liceo. ¡Vamos, que lo regalamos todo! Recordos de 1906. Feito no forno. Fixémolo antes. ¡Eh!